Nestas mans está o futuro de Galicia, porque son as dunha futura médica, ou as dun emprendedor, dun investigador, dun profesor ou dunha gandeira. Ter fillos é o maior reto persoal e colectivo dos galegos. Ser nai ou pai é escribir o futuro. Un futuro que se escribe con F de fillos.